Os nacionalistas creen que detrás desta decisión está a manobra do goberno para favorecer a sanidade privada. Seguimos nun debate completamente falseado sobre o centro de alta resolución un ano máis, sin, cando menos, disfrutar can siquera do seu inicio. Quero dicir, seguimos en temas sanitarios, con debates virtuais de melloras, pero con debates reais de recortes. Pídenlle á Xunta que reconsidere a postura e fan un chamamento aos colectivos femininos da zona para que tamén os apoien. De materializarse a supresión do servizo, anuncia movilizacións. Nós, si isto se produce, obviamente, anunciamos o que vai ser unha forte contestación en termos políticos que, desde logo, creemos e así demandamos que ten que ir acompañada dunha forte movilización social que, desde logo, frene estas expectativas de medidas. Os nacionalistas piden que se manteñan as unidades móviles para as mamografías ao igual que as de extracción de sangue, que non se suprimen, din, porque saben que ninguén se achegaría ao hospital a doar. As unidades de detección do cancro de mama revisan a mulleres de entre 50 e 69 anos. A Lalín debería ir este outono.